do teu vídeo. Hola, Josefa. Meu neno, ¿Qué tal? Ben, que tal? Por aquí. Hola, amigo. Eliseo. Que tal? ¿Cómo es? Aquí estamos, hombre. Que tal? Xa te vin na tele outro día. Home, eu bo malo non vexo nada. O mellor que non teña sorte é que o mellor deixe de encontrar outra cousa máis estable se é que non chega a vivir desto. É o único malo que lle pode ver, polo demais non creo, porque se está dando a conocer, a non será que non lle sabe algunha oportunidade. Se é o seu soño, Eu tamén. que o intente. A mí me gustaría que pasara pola música, pero se non é pola música, que vai tranquilo a casa. Se ten suerte, pois... Ben, se non ten suerte, pois... Que se vai a fazer? Se non ten suerte, que pode facer? Pois terá que buscar outro xollo. Pior. Terá que buscar outro xollo pior. A sorte fai falta para todo, e para isto máis. Ten que caer ben, porque non vale moito que cante ben se a xente non lle entra polo ollo, pero penso que sí. Polo ollo entra. Polo ollo entra e polo oído tamén. Así que, para mí o máis importante é que teña sentido, sentidiño. Para o bon e para o malo, para aceptar o bon porque que non se suba a cabeza se é que lle ven. E para o malo para aceptalo tamén, que nesta vida hai fracasos e hai triunfos. E, hombre, si, aunque vaya, o público ten que axudalo. O público, se vai por el, pois é un xollo que lle favorece moito. Axuda é unha cousa. Se non miran pelo tal, se non va para nada, é tal, é igual. É así. Se esta cousa te sale mal, pois tes tempo ainda de centrarte en outra cousa de momento, pero... Claro, a experiencia no traballo, porque ata agora non perdí o tempo, estou traballando. O que pasa é que, ao millor, neste momento, como teño cuadroume que collín o paro fai 3 meses, fixo o casting o mes seguinte, colleume no programa, pasei a primeira parte, ao millor iso é algo, é un detonante para dicirme, Iván, continúa e céntrate na música para tratar de facer o que ti podes demostrar. Unha cosa ou outra. Cantar. Deixa que decir sorrindo, home, non así con cara de medo.